o balance final do Plan de Sostenibilidade Turística en destino de Valdeorras. Un proxecto que durante os últimos 3 anos marcou un antes e un despois para o turismo da nosa comarca. Cun investimento de 1,5 millón de euros, este plan representou unha oportunidade única para impulsar un modelo de desenvolvemento turístico máis sostible, competitivo e innovador. Podemos presentar este balance con satisfacción, porque ese obxectivo é xa unha realidade. O plan está completamente executado. A totalidade das actuacións previstas foron rematadas con éxito e conseguimos executar o 100% do investimento previsto, transformando Valdeorras a través dos 4 eixos estratégicos do programa: transición verde e sostible, mellora da eficiencia enerxética, transición digital e competitividade. Como presidenta da Asociación GDR Valdeorras, este é probablemente o dato do que máis orgullosa me sinto: executar íntegramente un programa desta complexidade financiado con fondos New Generation e sometido a un elevado nivel de exixencia técnica e administrativa que non era un reto sinxelo. Hai outro dato que tamén me gustaría poñer en valor. A través dunha xestión financiera responsable dos fondos do plan, conseguimos xerar arredor de 15.000 euros adicionais en concepto de rendemento financiero, recursos que tamén puideron destinarse ao desenvolvemento do propio PSTD. E cando falamos de execución, non falamos só dunha cifra económica. Detrás dese 1,5 millón de euros hai un enorme traballo de planificación, coordinación e seguimento. Para facer realidade o plan foi necesario tramitar e executar 38 contratos entre proxectos, dirección de obra, servizos, suministracións e obras, cada un deles cos seus procedementos de contratación, autorizacións sectoriais, informes e trámites administrativos. Creo que ese dato explica mellor que a ningún outro a dimensión do traballo realizado durante estes 3 anos. Ese esforzo foi recoñecido en varias ocasións pola Xunta de Galicia, que nos trasladou a súa felicitación polo elevado grado de execución acadado. Quero compartir ese recoñecemento con todas as persoas que fixeron posible que hoxe poidamos presentar un plan executado na súa totalidade e convertido xa nunha realidade para Valdeorras. Este resultado non sería posible sin o traballo coordinado entre as distintas administracións. O PSTD foi financiado con fondos New Generation no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia e desenvolveuse grazas á colaboración entre o GDR Valdeorras, a Xunta de Galicia e a Secretaría de Estado de Turismo, contando ademais co importante apoio da Deputación Provincial de Ourense. Hai que destacar especialmente o papel desempeñado pola Deputación. A xestión desde a convocatoria foi especialmente complexa nos seus primeiros momentos. Nese contexto, a implicación da Deputación de Ourense resultou fundamental para dotar ao proxecto de organización e do apoio necesario para afrontar con garantías este importante reto. Quero agradecer tamén a colaboración de todos os concellos de Valdeorras. Desde o primeiro momento achegaron ideas, identificaron necesidades reais, impulsaron proxectos de interese para os seus municipios e facilitaron a tramitación das autorizacións sectoriais
para que cada actuación pudese executarse dentro dos plazos previstos. Este plan é, en boa medida, o resultado do compromiso e do traballo conxunto de toda a comarca. Teño que facer un recoñecemento moi especial ao equipo técnico do GDR Valdeorras. Foron 3 anos de intenso traballo, xestionando expedientes, coordinando administracións, supervisando contratos, resolvendo incidencias e facendo fronte á complexidade administrativa que exixe un programa destas características. Quizá por erro ou por olvido non había presentado a quen me acompaña na mesa. Sabedes que Luís é o xerente do GDR e Emilio é o xerente da empresa que nos levou o asesoramento e o equipo técnico deste plan. Este traballo diario, desenvolvido en estreita colaboración coa asistencia técnica do plan, foi para acadar os resultados que hoxe presentamos. Foi un traballo realizado con profesionalidade e compromiso, gracias Emilio, porque a labor deles foi máis alá da súa labor profesional. Foi volcarse con Valdeorras e creo que xa os podemos invitar para ser valdeorreses a partir de agora. Dende o inicio, tivemos moi clara cal debía ser a filosofía deste plan. Non se trataba simplemente de invertir fondos europeos. Tratábase de identificar proxectos útiles para Valdeorras, viables desde o punto de vista técnico e plenamente aliñados cos obxectivos que marca Europa. Mellorar a eficiencia enerxética, impulsar a transformación digital, conservar o natural e cultural e reforzar a compatibilidade do destino turístico. Isto, evidentemente, non se fai só con o plan que hoxe terminamos, non? Isto ten que abrir novos retos de futuro e loitar outra vez como comarca para buscar máis plans destos que ahora xa temos experiencia e nos comprometemos a seguir xestionando. Eu creo sinceramente que ese obxectivo tamén se conseguiu. Unha parte moi importante das actuacións estivo orientada a fortalecer a ruta do viño de Valdeorras, principal axente turístico da comarca e un dos piares fundamentais do desenvolvemento do enoturismo do noso territorio. A través deste plan, renovouse completamente a súa imaxe corporativa e a súa presenza en internet. Desenvolveuse unha nova páxina web e dotouse a ruta do viño de novo material fotográfico e audiovisual de alta calidade para a promoción dos seus asociados. Ademais, impulsáronse accións promocionais con xornalistas especializados e creadores de contido digital, deseñouse novo material promocional en merchandising e organizáronse diferentes accións formativas. Entre elas, gustaríame destacar unha viaxe de estudo á ruta do viño Sierra de Francia que permitiu coñecer experiencias de éxito e incorporar novas ideas para seguir fortalecendo o enoturismo en Valdeorras. Pero este plan vai moito máis alá da ruta do viño. O máis importante é que hoxe contamos cunha comarca mellor preparada para recibir visitantes e cunha oferta turística máis diversa, moderna e competitiva. Entre todas as actuacións desenvolvidas, gustaríame destacar especialmente a rede de miradoiros de Valdeorras, todos a que se vos fixo chegar. Creo que é o proxecto que mellor representa a filosofía deste plan. Non se trata dun illadoiro aillado, nin dunha actuación puntual nun único concello. Trátase dunha auténtica rede comarcal creada baixo unha mesma identidade que permite interpretar
a extraordinaria diversidade paisaxística de Valdeorras e descubrir a riqueza natural, patrimonial e vitivinícola do noso territorio. É unha actuación innovadora porque crea un novo produto turístico de ámbito comarcal e porque invita ao visitante a percorrer Valdeorras no seu conxunto, coñecendo cada un dos seus recunchos. Os visitantes tamén poden gozar de novas propostas de rutas de BTT grazas ás actuacións realizadas en Petín e Rubián. Un camiño de inverno mellor acondicionado e coñecer o patrimonio industrial a través do novo centro de interpretación de wolframio en Vilanova da Veiga e da actuación de posta en valor da louxa realizada en Sobradel. Tamén se renovou a acción ornamental de espazos tan emblemáticos como o Santuario da Nosa Señora das Ermitas e a Pasarela de Penouta, en Vilamartín de Valdeorras, mentras que na rúa foi mellorado o contorno do encoro para convertelo nun espazo máis atractivo para o lecer e o desfrute. As actuacións desenvolvidas máis emblemáticas nas emblemáticas covas de Valdeorras permitiron rehabilitar unha cova tradicional en Seadur, no concello de Larouco, e recuperar o espazo público na zona do Castro, no Barco de Valdeorras, contribuindo á conservación e posta en valor dos enclaves de grande interese histórico e cultural. Ademais, Valdeorras conta ahora con un novo espazo na Casa Río Cigüeño preparado para a realización de actividades de enoturismo, catas de viño, presentación e outras accións de promoción e divulgación vinculadas á cultura vitivinícola. Como destino turístico, Valdeorras dispón tamén dunha nova imaxe de marca, dunha nova páxina web, de novos contidos audiovisuais, dun mapa interactivo e de diferentes ferramentas digitais que contribuirán a mellorar a promoción da comarca durante os vindeiros anos en coordinación co Xeodestino. En definitiva, estes 3 anos de traballo deixan un resultado do que podemos sentirnos especialmente orgullosos. Si tivese que resumir este plan en 3 ideas, me quedaría con estas. A primeira é a capacidade de xestión. Conseguimos executar o 100% dun investimento de 1,5 millón de euros desenvolvido a través de 14 actuacións e 38 contratos nun programa especialmente exixente desde o punto de vista técnico e administrativo. Iso demostra que Valdeorras ten capacidade para xestionar proxectos complexos, cumplir os compromisos adquiridos e aproveitar con responsabilidade os recursos públicos que recibe. A segunda idea é a colaboración. Este plan demostra que cando as administracións traballan de man, cando os concellos se implican, cando existe coordinación institucional e cando os equipos técnicos colaboran cun mesmo obxectivo, os proxectos saen adiante e os resultados chegan ao territorio. Ese foi, sin dúbida, un dos grandes valores deste plan. E a terceira é unha mensaxe de futuro. O traballo realizado durante estes 3 anos non remata hoxe. A experiencia adquirida, a capacidade de xestión demostrada e a confianza xerada entre as distintas administracións deben servirnos para seguir captando novos fondos e novas oportunidades para Valdeorras. Remato dicindo que o plan deixa a pegada que vai moito máis alá das propias actuacións. Deixa unha comarca mellor preparada, máis competitiva, cunha forma de traballar baseada na cooperación entre administracións e na procura de constantes e novas oportunidades. Este é probablemente
o mellor resultado que poidamos acabar. Moitas gracias